Que non, mamá. Que non, mamá, que non fai falta que veñas ao hospital. Non, porque estou na habitación, estou sola, teño a pa min sola. E o único que vou facer á tarde é ver a novela. Sí, na que sale o turco cachondo este. O Can Yaman, ese. Que por que lle chaman can se é unha persona? Eu que sei, mamá, ese home, dixoche unha cousa. Ese home ten que ser como un San Bernardo bebendo dunha pía. Si, ó. Mamá, deixoche que empeza o capítulo, Venga, chao. Fua, chaval. Pero mira que guapo para ser un can, que pasou? Que pasou? Un médico, por favor, un médico! Un médico! Auxilio! Que pasou? Que pasou? Pero morreu alguén? Pasou algo? Que pasou? É unha urgencia gravísima, doutora. Jodeuse a televisión. E chaman por iso. Pero usted non entende que vai empezar a novela, Dios mío, e hoxe o protagonista ten que escoller entre dous gemelos, e os dous gemelos son os dous irmáns e son Can Yaman. Ah, sí, xa sei. Ben sei. O home ese, o Can Yaman, ese. Ese home, si, é como un San Bernardo bebendo dunha pía. Sí. Eso que conoce, señor. Pero escoita unha cousa, vostede pagou a televisión? Ainda lle metí onte 50 euros. Meteu 50 euros? Sí. Ah, pero nada. Ahora con 50 euros só ten pa media hora. Pero que me estás contando? Só ten pa media hora, sí. E non queira saber usted como está o tema do parking, Que ahora nos tiques hai un tipo aí que vai pegando navallazos e todo, Cago en la vida. Sí. Tome, métame usted aí outros Veña. 50 euros, que non son cartos, o que faga falta por ver a novela a Can Yaman. Moi ben. ¿Qué tal? Muy buenas. É a 312 aquí, non? Sí. Primeiro ten que perdonar. Pensei que era o conexo mexei na papelera. Ten que perdonar. Bueno, ¿qué tal entonces? Muy buena habitación, ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Ay, Dios. Señor, que ten o señor este? Mire, que ten que perdoar, pero que non quedaban camas libres no hospital, así que van quedar xuntos, vale? Pero cando haxa unha habitación disponible, Muy bien. avisaremos. Tapes un pouco, home. Estou por favor, mareadísimo, mareoume moita resonancia. Metime esa máquina de resonancia, iso é terrible. Metime na máquina e iso empeza como... Me cago en la mar. Parece que estás dentro dunha lavadora. Señor, é que vostede meteuse directamente nunha lavadora. A ver se conta o conto como é. Claro. Bueno, ten que perdonar que me mandaron vir en ayunas e comín 2 hamburguesas, pero non pasa nada, vou ben igual. Bueno. A mí, mentre me deixe ver a novela, non hai problema ningún. Bueno, pues xa saben, para o que necesiten, calquer cousa, Vale. A mí non me chamen para nada. Moitas gracias. Chao. Eu son de Coristán, estou a sacar...
A miña muller é de Villa García. Pasa que casamos. Ahora, se non lle importa, non me fale moito, porque quería ver a novela, só Seu media pai, o hora, padre vale? da miña muller, teñen un bar en Camariñas. Bar O Cruce. E non é en Camariñas. E según entras en Camariñas, casámonos, bueno, seu pai non quería que nos casaran, pero dixo, agora hai que casarse porque temos un fillo estudiando en Santiago. O fillo máis vello non quería estudiar. Non quería estudiar, pero dixenlle ao cativo, ou estudias ou vas po mar, como a teu pai. Carallo, colleu os libros. Agora estudiou. Pode calar a boca un pouco, que quero ver a novela, lle estou dicindo. Fomos o outro día nunha excursión a Portugal. A Lourdes. Fomos no autobús. Salimos cedo, pero claro, son moitas horas do autobús. Sabe que van 2 choferes no autobús? Pero que me está rompendo a cabeza moitísimo ahora mismo. 2 choferes. Queres calar a boca? Ao ser o viaxe moi largo, ten que ir outro chofer sentado ali. E teñen o... Paramos tomar un bacalao en Coimbra. Mira que a mí non me gusta o bacalao, Mira que a mí non me gusta o bacalao. Pero como pon esa xente o bacalao? Con unhas patatitas panaderas, ca cebola e tal. Salíamos, un sol, pero sol, Mima. calor. A miña filla está facendo FP. Está peluquería. Agora cortou o pelo por aquí. Tiña máis largo. E dixenlle eu, cortache moito, porque ela sempre tuvo melena, Ela sempre tuvo media melena, media melena por aquí, tiña media melena. Non hai quen descanse aquí no hospital, Bueno, non lle molesto máis, Vale. Se quer falar, avise, vale. Eu, como a unha rumba, Como unha rumba o qué? Será como unha tumba. No, como a unha rumba de Peré. No estaba muerto, estaba de parranda. Y no estaba muerto, no. ¿Y cómo poñerían ese techo aí? Eso tuveron que entrar por ali e ao facer a línea, con silicona xa pegar hasta ali. Nós cambiamos a cociña da casa ahora. Tiñamos a cociña de ferro. Inducción. Doctora. Que escándalo, xa tiraron con todo aquí, Dios. Pero Non vamos a ver. ten parada, señora, cámbieme de habitación, por favor. Que é insoportable. Esta señora é insoportable. Por favor. Que quero descansar, hombre. Chámanlles pacientes, pero deberían chamarlles impacientes, porque que está pasando aquí? A ver, explíqueme. Cal é o problema? 12 horas hasta Portugal, a Coimbra. 12 horas levou o autobús. Isto non é normal, Ai! Isto non é normal. O outro día rime cunha película de Cantinflas, aí de berriga. Dice yo tipo, usted sabe mecanografía? Sabe escribir mecanografía? Dille Cantinflas. Escribirla no la hablo. Ai, bueno. Eu aquí aburrome muchísimo. Aburrese muchísimo. Non hai con quen falar, eu aquí aburrome moito. Pero mira televisión, como estaba mirando a súa compañeira, mira televisión. Pero a mí a televisión non me gusta a televisión, non me gusta. A ver, prefiro unha radio, entonces traemos unha radio, lojo. Tampouco. A ver se me pode traer... Quería ver... ballet. Teñen ballet? Aquí non temos balé, isto é un hospital. Como vamos ter balé aquí? Sí, pero se no hospital tamén podían ter plazas de aparcamiento, non as teñen tampouco. O sea, por eso non me...
euros, 3 pares. 8 euros, 3 pares. É bom, Non ten... A mí jódeme cando apreta a goma arriba. Pero este, aguántanse, pero non apreta a goma. Como yo non lle interesa a ustedes, e aquí non hai valento. Mira, non temos deso, é que isto é un hospital. Pero ti ves bailarins por algún lado? Cala a boca dunha maldita vez, Por favor. Mira televisión, se quer ver a televisión, mira televisión, vale? Mira televisión, pero déixeme en paz, Fua, chaval. Mira televisión, pero eu non me gusta a televisión. Eu sou unha persona que, por suerte, levei unha educación. E sei estar nos sitios. E sei cando molesto nos sitios. De momento, ainda o sei cando molesto. Mira, Vale? de verdad. Ainda. Non me rompa E máis a logo que levo cabeza. 3 días sin cagar. Miren, non me rompa máis a cabeza. Non me rompa máis a cabeza que teño moitas cousas que facer, Pois o balé é unha pena, porque o balé é precioso. O balé hai que saber apreciálo tamén. O balé é como unha película do Oliver Laxe. Parece que non pasa nada, pero cando vai unha hora ou dúas xa empezan a pasar cousas, sí. Pois vou chamar, se non hai balé aquí, vou chamar a Telebalé. Collín o de 125 gigas, porque había de... Eu creo que chegan, e se non na nube, podes guardar. Vou chamar a Telebalé. Hola, Telebalé. Telebalé. Son Paco, teño os padres da miña muller teñen un bar en Camariñas, ali na entrada, el cruce. Mire, ustedes podenme mandar unha parella de balé? Sí, chico-chica, sí, unha típica parella de balé. Moitas gracias. Aquí na 312 do Meixoeiro. Non intenta aparcar, veña na moto. Chao. Chamastes a Telebalé? Sí, chamei a Telebalé, sí. Existe Telebalé. Non existe Telepulpo, vai sair Telebalé. Pero ti pensas que nacín onte, non? Pensas que nacín onte? Te penso que lle di a gana, pero eu chamei a Telebalé, van vir Me o caiga Telebalé. ahora muerta aquí ahora mismo. A mí non me berre, No! Era o que me faltaba. Levo usted berrándome, Dios. Me cago en la vía. Xa me está usted cansando. Que me caiga muerta ahora aquí ahora mismo si existe tal cousa como Telebalé. Mira como había, Telebalé. A bailarina é o viaxante de Ferrero Rocher. Que? Está flipando. Eso non é balé. A mí non me fastidies que parecen Teletubbies. Vale. Rapaces, por favor, vamos con Tchaikovsky, se vos parece, vale? Tchaikovsky o padre, non o fillo, vamos. 1, 2, 3. No! No! Para! No! Doctora! Doctora! Pero pódese saber que están facendo. Pero isto que é? Pois que vai ser, usted dixo, a mí, eu quero ver, esa señora quere ver a televisión, que a vexa. Eu quero ver balé, teño dereito a ver o meu balé tamén. Non teñen ustedes balé? Chamei a un balé e aquí está, contratei a un balé. Contratei un e non fun ao barato, Señor, isto é un hospital. Ese é o Estamos nun problema. hospital. Ese é un problema, que este é un hospital.
Y estos artistas necesitan que se cree un clima artístico que non hai aquí por parte de ustedes e que me perdonen, non hai tampouco respeto por parte do público. A esta xente. Esto é así. Aquí hai uns artistas da antigua Unión Soviética que necesitan que se cree aquí un clima artístico. Que non hai, me cago na hostia. Vale? Non me toca atrás. Por favor. Quero que se respete aos artistas. Quero que neste plató, ahora mismo, se produzca un clima artístico. E non un cachondeo ríndose de dúas persoas ignorantes. Señor, Quero o respeto que esta xente merece. estoulle dicindo que estamos nun hospital, nun hospital. Vamos allá. Un, dos, tres. No, alto, quietos. No. Pero quere calar a boca, por favor, para que se poda propiciar un clima artístico, ¿no? Para que esta xente poda manifestar o seu arte, o seu talento. É que isto non se pode facer que estamos nun hospital. Señora, por favor, dígalle algo. Dígalle algo. De verdade que usted non ten ni puñetera idea, porque estes señores teñen que ter un clima que se aclimate Un ao clima seu artístico. artístico. Un clima artístico. E usted está aí, e non hai maneira, por culpa súa. O respeto que houve neste país por Nacho Duato non está habendo por esta xente. No. Pero, señora, vostede entonces que? De parte de quen está? Esta xente tamén está pasando mal, tamén está sufrindo, eh? Que así como dijo unha cousa, dijo outra. Estás aí, que se cree un clima artístico. Clima artístico. Sí, señor. Sí, señor, que está aí Pero que está non estou non é verdad, non é verdad. Valerio, Mijaíla. No, é que caigo eu tamén. Mira aquí. Sentarse aí, por favor, sentarse aí. No, aí. Sentarse aí. Aquí hasta que se cree un clima artístico, aquí non salimos aí. A ver se para de rir esa xente que está unha vergüenza. Está pasando. Tanto cachondeo, tanto. Estamos xa. Venga, vamos. Música, maestro. Porque... ¿Qué pasó? ¿Por qué pararon? ¿Qué pasó? Que iba a pasar? Que iba a pasar? Home, a ver, cobramos polo parking, cobramos pola televisión. Que pensabades? Que o balé iba a salir gratis tamén? Por favor, un aplauso grande para Esther e Javier. Ay, Dios mío. Nun anuncio